estáis aí na porta, podemos empezar con menos ruido, xa sabedes que isto fai moito ruido. Bueno, moi boa tarde a todos e a todas. Non queremos retrasarnos moito porque xa é tarde, hai estudantes que algúns teñen que marchar e ademais estas sillas son moito ruido sempre. Para mí é un placer de verdade, ainda que isto é medio unha clase, medio unha presentación. Aquí hai muitos estudantes de franquismo que están en clase, están en aulas, están facendo unha actividade práctica e ademais isto é unha conferencia pública e a presentación dun libro, as tres cousas. Acompáñame Paco Macías, que ademais de agricultor, tamén ten outras cousas, é o editor máis antigo de Galicia e dirixe edicións positivas e é o responsable da edición deste libro e de que hoxe estamos aquí. E acompáñame tamén Xavier Montañá, que é o autor do libro, do que se falará agora. Eu únicamente quería agradecerles aos dous que estén aquí, agradecerles o interés aos dous, o interés de Paco Macías, que é vello amigo, pero moi dinámico, moi dinamizador, e únicamente marcar brevemente o sentido que isto ten. Ten un sentido que cadroulle, pero que ao final ten moito sentido, que hoxe é o 25 de abril, o 45 aniversario da Revolución dos Cravos, e este libro explica moito que ten que ver con aquelo e que non é moi coñecido, e moito que ten que ver con isto, con este país e con este estado, que tampouco é moi coñecido. Únicamente quería decir tres cousas que me parecen importantes. Unha, que hai moitas formas de producir historia e moitas formas de producir memoria, que hai moitas formas de construir relatos do pasado, de as lareiras e os velorios hasta os libros e os documentales, non? Hai moitas formas de divulgar, moitas formas de transferir coñecemento e entre elas o documental, por un lado, que é unha das actividades de Xavier Montañá como xornalista, e outra, a investigación xornalística, son desde sempre, non desde o século XX, nin desde que hai xornais, nin facultade de xornalismo, desde sempre. A observación coetánea ou a revisión do estilo xornalístico son formas tamén de producir coñecemento do pasado. Porque o coñecemento do pasado ten dous requisitos, ten máis, pero dous simples. Un, enfocar un pasado descoñecido, e iso que fai Xavier Montañá neste libro e noutros traballos, entrar nunha selva ignota, na que hai que entrar con foguinho e ir abrindo a ver o que se atopa, e recuperar vestixios e fontes para reconstruir e interpretar ese pasado. E iso que fai tamén Xavier Montañá neste libro e no seu traballo. De feito, hoxe descubrí que había outros traballos que eran del, que eu conocía, pero que non sabía ni que eran del. E que estaban aí, que colaboraban con colegas meus cos que vou estar mañá a Lisboa na rede europea de memorias da Universidade de Barcelona, e que tamén é un feliz acontecemento que nos encontremos aquí e que nos descubramos, non? Os problemas que nos descubráis máis do que xa conocemos. Pois aquí se descubre un asunto tan importante como abochado ou como descoñecido, non? Descoñecido no relato dos golpistas e verdugos do 36, no seu relato histórico do franquismo, pero tamén no relato do antifranquismo. Está descoñecido nos dos relatos, non? E nos permite descubrir elementos da violencia extrema da dictadura e en tres fases distintas. A dictadura empeza como unha gran explosión de violencia e dun golpe que non ten apoios no tempo do fascismo e dos xenocidios. Hai unha loita guerrilleira posterior que coincide, vimos hoxe en clase, que coincide coa resistencia ao nazismo e ao fascismo da Segunda Guerra Mundial, e ese ciclo remata. Logo hai outro ciclo no que está o que aquí se conta, que é o ciclo das loitas coloniais e das lógicas político-militares das loitas coloniais vinculadas a Alxeria, a Revolución Cubana, e logo hai un terceiro ciclo de violencia, que é o posterior ao 68 e derivado, digamos, vinculado a experiencias do terrorismo pós-68. E este episodio que hoxe temos aquí, efectivamente, é un episodio que está na memoria do meu pai, que está na memoria dos vellos,
que todo o mundo sabe do Santa María, outra cousa que saiba interpretar, e que efectivamente no marco de todo isto é un conto. Si, ese apelido dos rapaces que le digo que xornalistas, que significa que están unha cousa ou a outra. E que efectivamente a mí me parece moi importante porque nos permite explicar moitas lógicas frustradas da resistencia antifranquista, sucesivas. Nos permite entender por que o franquismo dura hasta o 75, que é unha das grandes preguntas que os colegas portugueses fanse respecto da ditadura de Salazar e que nós nos facemos respecto da ditadura de Franco. Como é posible que dure tanto? E aquí, en este episodio de Santa María, hai unha explicación, en certo modo, tamén de por que son. E logo, é o que permite entender, e acabo xa, a natureza violenta que acompaña a un réxime fundado nun golpe no tempo do fascismo, como dixen, e fundado nas persecucións e na matanza lonxe do frente e na propia guerra, ademais da guerra. E que tuvo que facer eso para imporse e tuvo que facer moitas máis cousas para resistir no medio de, como demostra este episodio, dos dous que sinalei, da guerrilla e do terrorismo post-68, impúxose desa forma ata o seu final, ata setembro do ano 75. He visto desde hoxe, en términos históricos, que é o que nos interesa aquí, absolutamente cuidado con relatos políticos, porque os relatos políticos tamén envolven a historia de outra forma. Este episodio do pasado que hoxe traemos aquí, eu creo que nos permite observar, discutir e, sobre todo, facernos moitas preguntas respecto dun pasado desconocido. E, por a miña parte, creo que xa falei demais, pero me interesaba marcarlo, sobre todo, para os estudantes e os estudantes. E agora tocaría a Paco Macías presentar o autor. Ola, o autor que se presente, eu vou dicir porque cheguei a publicar este libro. Antes de nada, decir que trouxen exemplares para depois comprarlos se queredes. O problema é que trouxen unha bolsa amarela e estando aquí un catalán, pois considerei prudente esconder esta bolsa. Non vai a ser que hai por aí fotógrafos intrépidos e alíen. Bueno, sí, hoxe é o 25 de abril e depois que o explique Xavier, o 25 de abril non existiría sin o secuestro de Santa María. Eso é así. Porque, bueno, creo que igual, esta é unha frase que me acaba de ocurrir a min, pero por exemplo, Víctor Velo, que é un dos secuestradores, que era fillo de Pepe Velo, ten unha frase que dice que se pode falar de Pepe Velo sin falar de Santa María, pero non se pode falar de Santa María sin falar de Pepe Velo. Bueno, ainda así, hai xente que é capaz de facer películas sobre Santa María sin mencionar a Pepe Velo. E eu cheguei a este un pouco enfadando con estas situacións e porque cheguei a ter moito interés por Pepe Velo. O primeiro que causou o meu interés por Xosé Velo Mosquera foi unha obra de teatro de Roberto Vidal Bolaño que se chamaba Mar Revolto, que foi un encargo dos directores de teatro do norte de Portugal. Dixeron a Roberto que fixera algo, fixera un teatro sobre un feito que fora protagonizado por galegos e portugueses conjuntamente. Entonces, Roberto pensou primeiro facer unha obra sobre o mito este do Galo de Barcelos, que é un rei que quere executar a un galego. O galego dice que houve un crimen, o galego dice que é tan inocente como que ese galo que ti que ser asado e vas comer, agora mesmo vai cacarear. É o galo que cacareou. Ya está. A Roberto parece que aquilo non tiña moita solidez como historia e entón descubriu esta historia do Santa María. E, bueno, que sabedes un pouco de Vidal Bolaño, sabedes que todos os personaxes eran uns desgraciados. El non ten heróis. Entón, todos son xente con unha vida fastidiada e tanto así que quiso registrar un xénero novo que era a desgraza. Pero nesta obra Mar Revolto, que por certo é unha obra que se representou, se estrenou no Porto, os autores portugueses falaban en portugués, os galegos falaban en galego. Nesta obra son todos moi desgraciados, todos os protagonistas, todos, pero hai uns protagonistas que non están no escenario, pero sempre se falan por megafonía, e son os secuestradores. Son, en principio, Galván, Sotomayor e Velo.
E a simpatía do narrador non é moita con estes secuestradores, con estes, para nós, heróis. Non simpatiza nada, porque Roberto nunca simpatizou cos heróis. Pero ao final, o protagonista, que chamase Mans de Prata, que é un carterista, o pobre ni siquiera é o millor, por eso non é Mans de Ouro, é Mans de Prata. Ao final, o tipo acaba a obra dicindo que subiu arriba, rouboulle a carteira a Carlos Junqueira da Vía, que era o nome que asumía Pepe Velo para dirixir o secuestro do Santa María, e total, para que? Si non tiña ni un puto dólar, así dice, ni un escudo, ni unha peseta, ni un cruceiro, nada. Só tiña uns versos esperando un poema que acoller. E eu aí, como sabía que para Roberto a maior dignidade que tiña unha persona neste mundo era ser poeta, entendido poeta como creador, eu dixo, ostras, aquí hai algo raro. Era a primeira vez que eu vía nunha obra de teatro que Roberto falaba ben, alguén. E, bueno, aí a mí me quedou esa inquietud con Pepe Velo. O segundo, que a mí me falou moi ben de Pepe Velo, foi Fran Narf, que eu propúxenlle unha vez facer un disco sobre música de Rosalía, e ele dixo, déxate de Rosalía, Paco, vamos facer descubrir un tipo aí no Brasil, Pepe Velo, que ten uns poemas fantásticos. Ele incluso musicou dos poemas. O último poema que musicou de Velo chamase Esperanza, que é un poema que non me recordo ben, pero comeza algo así como que de onde me sabe a min tanto ánimo que levo neste peito, que escribiu Pepe Velo, cando sabía que iba a morrer, que estaba morrendo. É dicir, ainda así, o tipo foi capaz de escribir un poema que se chama Esperanza. A mí me pareceu un personaxe fantástico. Este tipo, como é posible? Depois me enterei que escribía máis poemas e tal. E, bueno, empecé a investigar sobre Velo. Pedín libros a Brasil. Hai un señor que se chama Lundenberg de Goes. No Brasil a xente ten nomes tamén a veces. E non, o libro non o pillou. Non pillou un pouco o feito. El o que fixo foi coller prensa e facer ali un batiburrillo e tal, non. Depois vin tamén algún documental e eu tampouco vin que o pensamento de Vidal Bolaño estivese nestes documentais. Lin prensa portuguesa, lin libros portugueses e ali só había un tipo que era Galván. Parece que aquilo era unha idea que se ocurriu en portugués e xa está, depois acompañando. Hasta que, bueno, caí neste libro de Xavier Montañá, que foi publicado xa aí por menos 15 anos, más ou menos. 2004, 15 anos, xusto, non? Entón, lín o libro e vi que era a segunda vez na que alguén percibía que ese acto do secuestro dun barco non podía ser obra dun militar como era Galván, non podía ser obra dun tipo así, era imposible, claro. E que tiña que ser obra dun poeta, que era Velo. Porque Velo, bueno, foi no ano, creo que 2030, en Galicia se fixo famoso nos círculos literarios por un poema, claro, non acordo o nome. Era un poema que destacaba pola súa modernidade e era, bueno, pois, para a época era un poema moi interesante. Despois, bueno, Velo se meteu nas mocidades galeguistas, a política, digamos, que nos secuestrou un gran poeta e lle puxo tal intensidade que foi secretario xeral das mocidades galeguistas, ainda que non aparece citado en casi ningún sitio, tampouco esta circunstancia. E é un momento no que as mocidades galeguistas teñen máis militantes, cando Velo é o seu presidente. Depois da Guerra Civil, bueno, un pouco o activismo, foi mestre, e o activismo político de Velo, pois nos fixo perder un poeta, que realmente é o que ele sempre quiso ser, ao final da súa vida o recoñece, dice, perdín máis de media vida no activismo político, cando a mí o que me gustaba era escribir poesía. Bueno, o caso de que eu cheguei a este libro, lino, e me pareceu fantástico, porque, bueno, creo que o libro, e non o digo porque este aquí sabía, ni moito menos, pero lin moitísima información en Portugal. Os portugueses nunca pillaron o sentido do secuestro,
o barco era portugués, eles se centran no barco e no papel de Galván. Pero é que a idea toda, xa o están reconhecendo hoxe eles mesmos, a idea toda é dun galego, é de Pepe Velo. É o que se lle ocurre en toda esta historia, que no fondo, bueno, pues é un non sei se sabedes que depois explicará mellor Xavier, o propósito de que se lle ocurre a Velo é secuestrar un barco para encamiñalo a África, e en África conquistar as colonias, e as colonias a súa vez liberar a metrópolis. É dicir, hai que ser un poeta para ter señal de ocurrencia, porque senón tal. Pero por eso digo que non estiría o 25 de abril sin este acto de Santa María, porque efectivamente o Santa María foi o que desatou e reactivou a loita en Angola, por exemplo. É dicir, non existiría. Bueno, isto en Portugal, isto estou dicindo, en Portugal é unha novidade, é unha visión nova. Eles, porque nunca souberon pillar moi ben o sentido do secuestro de Santa María. É dicir, sempre desconoceron, aproveitáronse un pouco tamén, incluso as forzas de esquerda, da maniobra franquista, que foi, o sea, Franco fixo, Fraga xa era ministro de Información, e entón sabía o que facía, franquismo que fixo foi ocultou a parte española, a parte galega, é dicir, todo o mérito se lle deu ao Galván, porque como era o portavoz, porque fora director da Radio Nacional Salazarista, e o barco era portugués, claro, entón, como era o portavoz, era o que a xente entrevistaba, a prensa, pois entón, ele era como o protagonista. E entón o franquismo fixo tan ben, ocultando a parte española, a parte galega, que a mí, cantidad de xente que ten 50, 60 anos, aí podas rías, recordan perfectamente cando un chaval que era un pouco así trasto e dicía, parece un Galván. E dicir, chaval, está ese punto. E, bueno, por eso, pois, non sei, eu estou contento de publicar este libro para ver si reactivamos aí un pouco o estudio da nosa propia historia e un pouco, non sei, hai unha reacción positiva sobre este feito que creo que tuvo unha trascendencia mundial e que aquí en Galicia pois é bastante desconocido. E nada máis, que deixar dar gracias a ti, sobre todo a Xavier, por facer o libro e por acompañarnos hoxe. Gracias. Bueno, buenas tardes. Perdonad que no pueda hacer la explicación en gallego, pero bueno, la hago en el idioma puente y así pues más o menos puedo contar un poco cómo empezó esta historia. Antes de nada, pues bueno, decir que estoy muy contento que salga en gallego 15 años después el libro, porque realmente, gracias a Paco, también estoy muy contento de estar aquí en la Facultad de Historia contando bueno, cómo fue mi investigación y qué cosas descubrí en esta historia. Porque una de las cosas importantes, y así fue como empecé yo a interesarme por este tema, yo había hecho diversos trabajos sobre el movimiento libertario, sobre los anarquistas, sobre grupos de acción, sobre maquis. Uno de los primeros trabajos que hicimos en la universidad fue sobre la historia de Salvador Puig-Antich, ejecutado en el 74 por el franquismo. En fin, muchos trabajos vinculados a lo que era el movimiento libertario y el movimiento libertario de lucha desde el exilio, anterior a lo de Puig-Antich, que es los años 60 o así. La gente que intentó hacer atentados contra Franco y tal. Los mayores, los viejos, que estaban anarquistas, estaban en París, estaban en Toulouse y en Barcelona, siempre cuando me relataban sus historias, su lucha política, siempre aparecía en el fondo, como un telón de fondo, la historia del secuestro de Santa María. El secuestro de Santa María, para ellos había sido como un fogonazo, ¿no?, que había habido en lo que era el laberinto del exilio. El exilio, hay que tener en cuenta que en el año 60, que es cuando esto sucede, ya España, después de pasar el túnel de los 50, está prácticamente en bancarrota, pero ya ha hecho pues, tratados con Estados Unidos a cambio de bases, ha visitado Eisenhower el país, hay el concordato con el Vaticano, o sea, Franco y el franquismo están saliendo del aislamiento internacional y, por desgracia, el mundo está empezando a olvidarse que en la península ibérica quedan dos dictaduras fascistas, que son la de Franco y la de Salazar, y los tiempos cambian. No solo cambian por el interés americano de estar de acuerdo, de colaborar con Franco y Salazar, con los que les unía el anticomunismo, ¿no?, sino que también en el exterior, la juventud que estaba en el exilio, la juventud que algunos habían nacido en el exilio y otros
habían salido con sus padres de pequeños y habían ido creciendo en el exilio, empiezan a vivir una situación mundial que es muy diferente de la que había sido los años 40 y 50 en el túnel este tan oscuro, tan trágico y tan siniestro, ¿no? Entonces ellos empiezan a intentar buscar, los jóvenes, a intentar buscar otras formas de acción. No quieren que la lucha de acción contra el régimen desaparezca, ¿no? Hay que decir también que, lógicamente, los exiliados, tanto en Francia como en Sudamérica, como en el norte de África, los países árabes, en Marruecos, Argelia, la gente mayor, la gente que ha hecho la guerra, empiezan a caer en una especie de desengaño total, ¿no? Porque bueno, todo el mundo está permitiendo que sigan los dos fascistas en la península ibérica, y ellos van perdiendo aquella esperanza que tuvieron los primeros años y se van, lógicamente, también acomodando, se van burocratizando, se van durmiendo un poco en el exilio, empiezan a conocer el país, empiezan a adaptarse a una situación y saben que no podrán volver seguramente y que no se puede hacer nada para cambiar. Contra esto, los jóvenes empiezan a rebelarse, sobre todo los jóvenes que están en Sudamérica y en Francia, porque en Sudamérica hay dos hechos importantes, ¿no? Cae Batista, en el 59 gana Fidel Castro, etc. Y también ha caído la dictadura en Venezuela de Pérez Jiménez. Esto, con ambos movimientos, los jóvenes que están en Venezuela, los jóvenes que están en México, en el exilio, y los que están en Francia, tienen contacto permanente con estas historias, colaboran en la caída de las dictaduras, y esto, no solo los jóvenes, también la gente mayor. Entonces ven que está empezando a haber un cambio de tiempos, ¿no? Y que hay que adaptarse a los tiempos modernos y que no hay que abandonar la lucha, porque es un momento preciso y un momento clave para poder actuar, ¿no? Para poder volver a la lucha contra esto y denunciar ante el mundo lo que estaba sucediendo. Los años 60, en el 60 prácticamente se han independizado todos los países africanos, ¿no? También es el inicio de las grandes protestas del movimiento cívico negro americano. También es el momento, en el 60-61, sube Kennedy al poder. O sea, está empezando a cambiar todo el panorama oscuro que había habido en los años 50. Bueno, los jóvenes tienen esas expectativas y entonces resulta que aparece un personaje que, como bien decía Paco, es un poeta. Y no solo es un poeta, sino que es un revolucionario muy conectado.